actriz para un vecino, esto mandaba para cando un sketch, piden un sketch. Vamos a ver, este señor o sketch xa o fixo, non grabou, pero o sketch. Bueno, a noticia, como decía, saltaba onte no programa desta casa, no Galicia Noticias, onde saltaba a noticia, aí no Galicia Noticias. A día de hoxe xa é a noticia máis vista da televisión de Galicia e Internet. O vídeo máis visto da historia. O deste, vamos a chamar, señor. Bien, vamos ver como os nosos compañeros de Galicia Noticias daban onte esta noticia. Rescataron un veciño de Ordes que caeu nun lavadoiro despois dunha noite de esmorga. O home estaba desorientado, pero os seus berros alertaron uns veciños que avisaron finalmente a policía local, que conseguiu liberalo. Unha ali cunhas chavalas de contos. E despois chegou outra, e o tío aquí, dixera o tío tamén. Para! Estuven ali cunha chavala aos contos. Hai unha cousa que me acaba de chamar a atención. Nos compañeros de Galicia Noticias, vedes que lle puñeron aí un nombre, un printer, Manuel Vieites. E debaixo pon, rescatado. A ver, tuveron tacto, non puñeron putero. Que a ver. Que lle poñemos? Poñe rescatado, non? Este era o home que, bueno, saleu dun club e vamos seguir... E vendo o que contaba. O chisme era pequeno, pero a mí como ia me dar. Non sei como foi un patrón de culpa la bandera, pero non salía, foi a verdade. E pago foi a cando o home sentiu. Abro esa puerta, me encuentro con un tío aí metido entre la batea. Jefe. E el hombre aí, ¡oh! Este está remamado. Non teño ni un voz. Que raro que a miña cabeza me veía un chasco rayado a ver que os cacharrazos que leva o balde. Quietos aí e diga unha cousa, Manuel. Todo respeto máis grande para Manuel. En vez de ir ao puticlub, non fora mellor ir a Vitalden?